Despois de meses de negociacións e mesmo cunha folga de por medio, os bombeiros pertencentes ao Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña, entre os que se atopan os parques de Boiro e Ribeira, xa teñen novo convenio. Esta mañá, na reunión do Consorcio, integrado pola Deputación da Coruña e a Xunta de Galicia, aprobábase por unanimidade o acordo, que significará un convenio colectivo para o persoal operativo dos parques, así como a modificación da relación de postos de traballo, que define as funcións específicas de todos os postos e o novo organigrama. O acordo aprobado hoxe entrará en funcionamento o día seguinte da súa publicación no Boletín Oficial da provincia. No documento recóllense melloras salariais en todas as categorías profesionais, de máis de 8.000 euros anuais por bombeiro, así como un incremento dos efectivos dos parques comarcais en preto de 80 prazas, que se sumarán ás 174 xa existentes actualmente nos parques de toda a provincia. Pois acabamos de aprobar por unanimidade dous documentos que son moi importantes e que veñen a mellorar a calidade de vida dos bombeiros e bombeiras da nosa provincia. Por unha parte, unha nova relación de postos de traballo que o que fai é, basicamente, subirlles as retribucións. Un bombeiro pasa a cobrar preto de 8.000 euros máis ao ano, ademais supón un aumento de plantilla de preto de 80 efectivos máis na provincia. E, por outra parte, aprobamos o convenio colectivo que regula as relacións laborais entre a Administración, que é o propio consorcio formado por Xunta e Deputación, e o propio Corpo de Bombeiros. Por lo tanto, é un momento moi importante que se suma a feitos que pasaron un pouco desapercibidos e que todavía son máis importantes, se cabe. Estos bombeiros formaban parte de empresas privadas hai poucos anos, non? Pasaron a ser personal público de forma interina e agora son fixos da Administración Pública sin ter que pasar ningún examen. Un acordo que supón melloras sociais, melloras económicas e poñer en valor a colaboración entre Xunta e Deputación Provincial de Coruña e, ademais, trasladar aos cidadáns desta provincia que son a provincia probablemente de España con maior número de servicios profesionais de emerxencia froito do esforzo das dúas administracións, Deputación Provincial de Coruña e Xunta de Galicia.